Hola a todos, aquí me ves como una raíña detrás de este piano. Estamos no Café Casino, en Santiago de Compostela, porque en esta ciudad es donde confluyen a vida e o talento los tres protagonistas de esta noche de Alalá. Elas son dúas mulleres, dúas mullerazas, probablemente dúas das mellores voces da música galega actual. Falamos de Guadi Galego e Uxía Pedreira. El o home do grupo, é probablemente o mellor pianista de jazz do mundo, chamase Abe Rábade. Elas botaron as redes a él, e él caeu nesa rede, e xuntos levaron adiante un proxecto fermoso e original que se chama Nordestinas. Así que, se esta noite queredes vir con nós, imos a facer un paseíño polo Mar do Norte. Prometo que vai a ser precioso. Queredes vir? Este é o mar do Norte que inspira as nordestinas, a forza do Cantábrico, do mar bravo que se rola con eternas melodías, quizáis a dun bolero, quizáis a dunha baneira. Melodías que escoitaron desde nenas Uxía Pedreira en Foz e Guadi Galego en Cedeira, onde naceron e onde sempre deixan un anaco delas. Da paixón destas dúas mulleres pola música do seu mar e ca complicidade magistral de Abe Rábade, naceu Nordestinas. O grupo acaba de presentar o seu primeiro disco, no que modelan as bellas cancións que se cantaban nas tabernas para darlle novas formas cargadas de paixón e melancolía. O mar, a morte e o amor están neste disco de Nordestinas. Imos no ronsel da lúa a pillar as pelras das ondas para a cabeleira túa e falar de amores, e falar de amores. Imos moza cedeiresa polos carreiros da ría, polos carreiros da ría, nas noites de lúa cesa. Imos no ronsel da lúa pillar as perlas das ondas, pillar as perlas das ondas para cabeleiro tú. Imos cedeiriña mela pola ría luarada, pola ría luarada, esvairnos nunha arnela. Falar de amor, falar de amores, e falar de amor. Nosa Señora do Mar, hai do mar Nosa Señora, hai do mar Nosa Señora, saiu hoxe a mariscar co pescador mar afora. Sai unha flor da mañá na branca lancha da seira, os peixes cantando van naquel ronsel por campo la ría de Cedeira. Falar de amores, falar de amor, ay, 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 falar de amores, falar de amor. Con esa pedazo de voz que ten Uxía, vai a choros debía botar cando era pequena. Menos mal que desde moi cativa descubriu que era mellor cantar, cantar e bailar. Para aquela nena a música era o mellor xeito de expresarse, por iso o escenario tiraba por ela e ela deixouse levar polo seu engado. Colaborou en distintos espectáculos, coñeceu a popularidade con Chouteira e segue gozándoa con Marful. Vímola nun programa anterior como directora do Conservatorio de Música Tradicional e Folke de Lalín, e precisaríamos media dúcia de programas máis para falar dos mil proxectos nos que anda metida esta muller, pura enerxía, como o Mar do Norte. Ahora vivo en Santiago, pero se puidera, pois viviría cerca do mar. Home, cerca do Mar do Norte a poder ser, porque é o mar de onde eu nacín, non? E a máis que o que máis me gusta deste mar é que pode contigo, non? O tema da música que baña o Cantábrico sempre me interesou. Entonces, unha vez que puiden coñecer a Guadi e estar máis cerca dela, pois démonos conta que teñamos moitas cousas en común no mundo da adolescencia e da infancia, non? E propúsenlle si as súas cancións que tamén miran o mar e as miñas, pois xuntalas e revisar tamén o repertorio da familia, non? Nos anos 70, que cando era pequena, chamábame moito a atención a cantidade de estranxeiros que viñan. Aquí hai moitas praias que se chaman as praias dos alemanes, moitas por ser nudistas, non?
ou naturistas, e outras porque eran tomadas por eles. Entón, xogábamos con eses nenos que falaban en outro idioma, non que tú non coñecías. Eso sempre me chamou moito a atención, e eso de ir á praia e comer no Piñeiral, non? Pois iso era moi, moi bonito. Ou escoitar falar os mariñeiros nos portos. A lúa vai encuberta, a mí pouco se me dá, a lúa que a mí me aluma. Este onde este, Uxía sempre será da Mariña, leva adentro e cando pode volve a ela. Pero nunca chega o tempo, así que ten que repartilo entre os amigos, os de sempre, os que a coñecen, como a Marcelino. Básicamente, aquí o que lleva a Uxía é para informala de tamén de das novidades que pasan na Mariña, non? Mira, o concello. Porque cando ven aquí, pues mira, abriu un local interesante, non sei onde. Podemos ir ali, non? Sí. Ou hai festa, non sei onde. Paseamos E logo, escoita moita música e é supercrítico, e entón a min iso pareceme fabuloso. Entón voulle contando as cancións que teño así de última fornada, e el más me dice, me rebate. Con Marcelino, Uxía comparte o amor pola música e son cómplices en argallar proxectos relacionados ca cultura. Pero non é único, o escultor Daniel Caxigueiro é outro dos aliados de Uxía. Con ele, con Flor, a súa muller, pode pasar horas e horas falando, imaginando, buscando ideas, alternativas que fagan máis alegres os longos invernos do norte. Que veña Santa Polonia para as linguas desentadas marmuradoras. Volver á Mariña e volver ás cancións, á infancia, á familia, aos pais, a Generoso e Isabel, a cando Uxía aprendía solfexo e subía a un escenario por primeira vez. Foi naquel teleclub que rexentaba seu pai hai 20 anos. Ali tamén estaba Isabel, a mamá, da que herdou esa alma de artista. Ela foi a que arrastraba todo. E despois ensaiaban na casa, no comedor onde tiña, no comedor, ensaiaban ali. Nosotros facíamos unhas tortillas, un chamón e pinchos, comían os pinchos e ensaiaban ali para salir por aí. Esta que cantaba Pucho Roero, que ti me dormías con ela. Por aí, que xonza decía, xa no mundo non teño a ninguén. Borreron ben os meus ollos, os ollinhos do meu doce ver. Bueno, yo me dormía con esto. Falemos desa nena. Desa nena, filla única, que de vez en cando eu sei que subía o fallado. E xogaba no fallado da súa casa. E que se disfrazaba. E que cantaba. Sí. Ou non? Ou estou mal informada? Non, estás ben informada, e logo tamén iba a un baile que estaba ao lado de casa, que era un baile onde xogábamos moitos nenos, un baile de salón destes enormes que fechou nos anos 50, e facíamos coreografías e xogábamos pois a montar pequenos espectáculos, non es? Ou tamén era, podía ser desas rapazas que están mirando a orquestra e tú abaixo intentando reproducir o que fai a cantante, non? Moitas gracias, Abi, por o acompañamento. Mira, outra cosa que che gusta creo que é bailar. Os salóns de baile, o mundo dos salóns de baile, que pola túa zona había moitos, non? Hai moitos, desde Ribadeo a... Bon, eu creo que de Ribadeo a Cedeira hai moitísimos salóns de baile pechados, claro. Sí. E que che gusta bailar? A min agarrado gusta bailar moito, non? E isto de comunicarte coa outra persona e a ver por onde vai, non? Sí. Boto en falta o de poder bailar pola noite e salir e expresarte máis coa xente bailando, como mellor as 4 da mañá contando ali 4 batallas, non? Isto estás facendo moitísimo en Brasil, desde fai 3 anos reabriron todos os salóns de baile, non? A ver aquí. A min encanta o tango, maestro, podíamos tocar un tango? A ti gusta o tango? Pues sal. Bueno. No, no, no. Pero eso... No. A ver, ya está, ya está. Eso Os escenarios da nosa vida sempre nos marcan.
E Uxía sempre tivo un pé neste outro escenario, Ribadeo. Os seus bellos edificios evocan aquel tempo nos que os salóns de baile enchían esta vila de bulicio. Uxía botou-os de menos, pero sempre queda La Cosechera, este bar no que escoitou tantas veces as cancións que agora interpreta Nordestinas. Aquí aínda se conserva esa maravillosa tradición de cantar na taberna, e de cando en vez Uxía volve para impregnarse do son da habaneira, a mesma que escoitaba de nena, a mesma que agora canta con toda a emoción que lle provoca o seu mar, a súa xente. Quisiera ser como aquel anduriña que me veo nacer e voar junto a ti e prevoltar por la virse do monte meu ben e cantar che veixinho. Amor, meu amor, eu por ti soñei. E cantarte beixinho, amor, meu amor, eu por ti soñei. Casiñas brancas que se enredan nas aguas do mar. Veremos a rir. Compostela, nunha casa con xardín onde deixaba voar a súa imaxinación, naceu a Berrábade. Tiña 5 anos cando comezou a tocar o piano. Xogaba ca música con súa irmá María do Cebreiro, a que segue querendo con loucura. Ave estudiou no Conservatorio de Santiago en o Estudio Escola, despois marchou a Boston. Tiña só 17 anos, licenciouse cum laude en jazz e piano e formouse con algún dos mellores mestres de jazz do mundo. Agora, con só 29 anos, el mesmo é considerado como un dos grandes pianistas de jazz. Ave sigue vivindo en Santiago, ou polo menos é o lugar de referencia o que volve entre viaxe e viaxe, porque está moi solicitado. É reclamado en todo o mundo como concertista de jazz, toca con varios grupos da clase e aínda se deixa enredar por calquera proposta que lle permita explayar o seu talento natural, talento que lle ven dunha familia moi especial. A miña familia é unha familia moi, moi musical, é moi musical por afección, realmente non por oficio, porque os meus dous pais son escritores, Elena Villar e Xesús Rábade, e miña irmá é escritora tamén, é filóloga, a parte de María do Cebreiro, pero a música sempre estaba presente, e en parte sempre estaba presente polo meu avó, que eu son o seu tocallo, e chamome Abelardo por él, o pai de miña nai, que era xastre de oficio, pero era acordeonista, tocaba nas festas. Era unha persoa con moitísimo sentido de humor. Eu creo que miña nai herdou eso. En certa medida non lo transmitiu tamén a miña irmán e a min. É dicir, había ese éter na casa sempre, non? Entón, unha cousa, por exemplo, moi bonita que facía miña nai cando nos éramos pequenos era puñernos riba da cama, ali, cos ollos pechados, e puñernos música e preguntarnos que se nos ocurría, que imaginábamos, non? O hemisferio cerebral que realmente debes potenciar a un rapaz é o hemisferio de creatividade. Ave leva á práctica as súas ideas sobre o ensino no Seminario Permanente de Jazz de Pontevedra, un centro que el codirixe e que se convertiu nun punto neurálxico pro jazz en Galicia. Promoven concertos, editan discos e fomentan os intercambios con músicos de outros países. Un luxo de escola e un luxazo de mestre. As dinámicas están para algo, entonces aí hai unha parte que son dos compases de piano e de repente sabemos que estas historias fueron heavy, é dicir, esta parte de aquí é forte.
exageradamente forte, si queres. Eso é forte. Todo eso é forte. Vamos facer A dúas veces, pasamos a B. Un, dos, tres, dos, dos, tres. Unha escala que é a escala de blues, é unha das escalas máis fáciles, máis básicas que hai no jazz, que é esta, non? Eu no piano da casa tirábame horas facendo isto. De arriba para baixo, e chamaba eu. De arriba para baixo era buscar cousas que esa escala que sonara ben. E realmente eran horas, horas, horas facendo isto, intentando buscar sonidos, posibilidades nunha man na outra. E de feito, eu ainda estudio desa maneira. Esta. Escoitando tocar un entende de contado por que Uxía e Wadi pensaron que Ave era perfecto para completar Nordestinas. Un repertorio popular, dúas voces maravillosas e o son dun piano. A proposta era tentadora. Eu non sei se foi Uxía que lle preguntou a que pianista podemos chamar. Podemos chamar a Ave, pero vai nos dicir que non. Isto sempre conta ela, así en petit comité. Entón, nada, chamaron, me deixaron un mensaxe no contestador. Eu pensei que estaban flipando, porque fixo moita gracia. Uxía toda decidida. Bueno, son Uxía Pedreira. Teño en mente unha idea de proxecto de que de dúas voces máis un piano con esencias de jazz. Si estás interesado, chámanos. Toda seria e toda ras. Bueno, Uxía Pedreira é así. Entón, de repente, voía por detrás, Wadi, jijiji, jajaja, ríndose. Eu pensei que era un vacil. Falamos, quedamos para cear, escoitei a música, e foi cando empecé a mirar, pues, que a cousa realmente me empezaba a sentir implicado. Gustábame. Elas pasaronme un CD con temas a capela, temas cantados a capela. E fixeron unha cousa moi bonita, que foi deixarme a liberdade total de facer a armonía. Por exemplo, hai un tema que é Camariñas, que é unha adaptación de Camariñas que Wadi fai moito máis despacio, que é un tema dos de toda a vida. Entón, ela, para empezar, faino así. Moito máis despacio. E a melodía é simple. Entón, se a mí me dan a liberdade para meterlle unha armonía nova, entón, contextualizar a historia, eu vexo que logo o primeiro que fixo foi baixar o tempo, eu xa me vou por, bueno, lirismo en grado máximo. Entón, fomos a por unha cousa destas, non? Que foi o que finalmente fixen. E ten moito espacio o tema. A seguinte parte, esta. Hai prexuizos do jazz ao folk ou a música popular, me gusta máis que folk. Da música popular ao jazz tamén hai prexuizos, e ademais a xente debería de saber que o jazz en esencia é música popular. Eu que sí que aspiro, e aspirei sempre, por iso tamén, por exemplo, Nordestinas para mí é un proxecto tan interesante, pois é a afondar e a profundizar na música, en calquera das súas facetas. Na rítmica, sí, a buscar cousas. E a meterte pois, en contextos que te forcen a experimentar cousas coas que ás veces non estás tan habituado a traballar. É dicir, por exemplo, coa música vocal, non estaba tan habituado a traballar. Coa música tradicional, menos. Como se mestura entón, todo isto? Porque eu sei que unha das condicións que puxeches é que non tiña que chirriar. Sí. Cando chirría. Eses verbos onomatopélicos que a mí tanto me gustan. Cando algo chirría, pois algo chirría cando hai unha vocecinha así na conciencia que di no. A vocecinha é pequena, é pequeniña, pero di non. Como é Uxía e como é Wadi? Móllate. Sí. No, eu creo que son moi diferentes. Eu creo que casi son complementares, polo tipo de carácter que teñen tamén. Uxía é así como é. Natural, arrebatadora, chamada de teléfono, queremos un pianista que nos guste que faga o noso proxecto. Uxía é así, non? Wadi é unha persoa máis introspectiva. Máis... As dúas son mimosas, pero eu creo que Wadi é máis. Mimosa máis no sentido de no sentido cara adentro. Uxía quizás é máis mimosa no sentido cara fora. Eu creo que as dúas se complementan perfectamente tamén por eso. Incluso a maneira de cantar de unha e a maneira de cantar de outra e o que hai vocal en Nordestinas, que é moito, pois precisamente ten un balance por esa razón, porque elas son dúas persoas moi diferentes.
en un toso indo para San Andrés. A dos toso condenado, a dos condenado toso. Está sentado en la puerta, divino San Andrés. Está sentado en la puerta para ver sus romeiros, cómo lleva esa la costa. Ay, la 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 interior de Guadi Galego sempre apunta cara ao norte, a súa querida Cedeira. Por esta vila corría de pequena aquela nena a que todos coñecían como a filla do Triqui. Ese era o seu pai, o home que a iniciou no amor pola música e na disciplina que require. Guadi percorreu na toda, a música tradicional, a clásica, o mundo das corais, estudou no conservatorio e profundizou no piano, na composición, estivo en rumbadeira, en cantigas e agarimos, é a voz de Berrogueto e Despidos, é mestra e compositora, e goza como a ninguén cando toca gaita polas festas de Cedeira. Todo o que ten que ver comigo casi está ligado a Cedeira. Sobre todo musicalmente, porque tanto o meu pai como a miña familia teñen unha vinculación coa música e co pobo así moi, moi, moi cercana, non? Aos 18 anos marchei e despois recuperei o meu vínculo cedeirés pois bastantes anos despois de marchar daqui. Cando te das conta de que realmente todo o teu pasado aflora, non? Cando marchas e pasas un tempo fora despois de romper cos lazos así máis familiares. E o mar é a miña temática preferida, supoño que porque gardo con el unha relación así romántica, porque non me meto nunca, porque teño moito medo, sempre hasta rodillas solo. Recordos, sensacións, olores e sempre o mar. Con estes mimbres foise tramando Nordestinas. Abe puxo a música e Guadi e Uxía engadiron letras de infancia e algunhas composicións propias. Empezou todo como que iba a ser un concerto solo e levámonos tan ben e disfrutamos tanto daquel concerto e démonos conta que a xente tamén, que dixemos, pois bueno, creo que este é o mellor homenaxe que lle podemos facer ás nosas músicas do norte, a esa música de taberna, a música da xente do mar. Bueno, a ermida de San Antón, que chamamos aquí, e isto é aquí onde se fecha o día o último día das festas, faise o que é a xira da patrona, e é aquí onde chegamos á máxima exaltación e onde nos xuntamos todos. E cando se pon o sol, estáse poñendo o sol por ali, no brao ponse moito por ali, ben centrado, tocase sempre o mismo tema desde fai 20 e pico anos, tocamos sempre o mismo tema e a xente está aquí desde que se empeza a poñer o sol hasta que cae. E despois baixamos, cando se pon o sol. Así que casi eso é algo como unha oración dos da vila. Aquí empezas a subir cando tes un ano xa te traen, hasta que aguantes. E despois normalmente ves cos teus amigos, eu sempre vin coa miña familia, porque para nosotros, para os da nosa pandilla é algo así, pois moi especial. Terra dentro non vos acordades moito do mar? Sí, moitísimo, todos os días. Eu lembro-me todos os días. De feito, todos os días digo que vou marchar para ir a vivir ao mar e ainda estou... E ainda estás aquí? Agarrando. Nesa infancia tivo moita influencia a música, a que vos inculcaba teu pai. Ele quería que todos estudiades música. Cantos irmás sodes? Somos seis. Seis irmás. Anda. E os seis... Os seis sabemos algo de música. E polo menos os seis somos amantes da música. Que eu creo que iso xa foi o seu maior logro. Quen lle gravaba unhas cintas para que ele pensara que estaba desensaiando e que ele petaba a cascova? Como era isto?
Roberto e Miguel, que eran moi cafres. Chamábamos de Zipizape. Son os meus irmánsos do medio, que levanse moi pouco tempo. E tocaban un pouco piano e tocaban un rato e o meu pai estaba na ferretería abaixo. E cando se cansaban, pois gravaban un cassette, daban ya volta ao cassette, poñían no chan e poñían a xogar os soldaditos. Pero un día pillou unos e acabou xa chollo. Deses anos de nenez cheos de música, Guadi garda moitos recordos e moitos amigos cos que comparte o gusto polas cancións do Mar do Norte. Algúns xa estaban no grupo Candieira lá polos anos 70. Con eles viviu momentos imborrables e cercanos. Eu creo que é inevitable, cando se fala de Guadi, falar un pouco da súa familia, dos seus antecedentes, porque, evidentemente, ele é filla do Triquín. É dicir, o Triquín Cedeira ten un significado especial. Sentía pasión pola música, transmitiu ya aos fillos. Entón non é casual que Guadi sea así como é, así pequeniña, viveu no medio de clarinetes, pianos, gaitas, panderetas e canto. Eu creo que os que vivimos cerca, porque os que a temos e a queremos como se fose casi a nosa irmá, pois sentímola dunha maneira moi especial e alegrámonos moitísimo de que as cousas lle vayan ben por ela e polo país, porque é moi importante que o país teña cousas como ela. Se nos atrevemos con unha... Eso é moi baixo. O que pasa por mí cando te miro, non sei, porque o meu corazón deixa Nordestinas, tres artistas, Guadi Galego, Ave Rábade e Uxía Pedreira, é un soño cumprido. Un soño co que querían render homenaxe ás músicas da súa infancia, os días con sabor a mar, as longas noites de temporal nas tabernas norteñas, os lugares, os momentos, os amigos, os pais que marcaron ese apego pola música. Agora queren devolverllo todo e fano no seu primeiro disco, como un agasallo que envolveron en acordes de jazz e que ataron co forte fío de dúas voces impresionantes. Isto é Nordestinas, unha viaxe ao Mar do Norte. Más terras das que ficou por ver. Bebeu de moita máis agua da que deixou de beber. Non sabe se sinte de máis ou se sinte de menos. Non sabe o que sinte, non lle chega o tempo. Amou a todos os homens que tivo no peito. Dixo todas as verdades que no mundo hai. Non sabe se sinte de máis ou se sinte de menos. Non sabe o que sinte, non lle chega o tempo. Pásaros que non teñen hora.
non sabe se sinte de máis ou se sinte de menos. Non sabe o que sinte, non lle chega o tempo.